Que tal, Galicia? Que tal, señoras e señores? Benvidos ao Voltas co Prato. Como cada tarde estamos cociñando en directo na televisión de Galicia, como cada tarde estamos no A Voltas co Prato. E atención, quedade, non marchedes porque hoxe temos unha Voltas co Prato moi especial. Digamos que podedes levar algún agasallo que outro á casa. Pero para iso precisamos dous fantásticos cociñeiros, así que pasen, por favor, Xulio Mato e Begoña Vaz. Hoxe estou moi xeneroso. Madre mía, será a primeira vez. Sí, sí. Porque este xeneroso xa é a primeira vez. Acordaste de todas as veces que che dixen que che iba a pagar un churrasco? Si, e nunca o fixeches. Pois hoxe tampouco vai ser ese día. Xa, a ver, xa me parecía raro. Pero o mellor a xente da casa ten sorte hoxe. Sí. Sí? Sí, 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 sí. E xeneroso és ti, non? Bueno, xa o descubriremos. A ver que cociñamos hoxe, a ver que nos trae Tere de Ordes. Hola, boas tardes. Son Tere de Ordes. Me encantan os queixos. Todos os galegos me encantan, pero San Simón é especial. Normalmente os como en crudo, ou polas tardes, a mediodía ou a noite. Non me chega un queixo para a semana de 1 kilo. A ver se meu amigo Xulio e Begoña, que é encantadora, bueno, son os dous, que me den unha idea, a ver que podo facer co queixo. Piquiños e os quero un montón. Epa, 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 epa! Queixo San Simón da Costa. A ver ese aplauso aí para o queixo, que teremos o queixo San Simón da Costa. Oxe, aquí! Toro, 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 toro. Botademos para aí para diante, compañero, botademos para aí para diante. A ver, deixademos. Vaya queixada, Que vos parece o que temos? No, no, mirad isto, mirad isto. Mirad isto, cantos kilos credes na casa que pode haber aquí de queixo San Simón da Costa? Pois... 20. máis ou menos, sí, por aí andará, non? Entre 18 e 20 kilos. Sí. Eu calculo 20. Hai exactamente 23. Bueno, ben. 23 kilos de felicidade. O que acerte canto pesa? 23 kilos de queixo galego riquísimo, 23 kilos que, atención, poden ser para ti, que estás na casa. 23 non, pero bueno, imos sortear 2 lotes de 5 kilos, van ir 4 queixos en cada lote, así que, señoras e señores, por favor, entrade no noso Instagram, @voltascoprato, porque aí imos sortear 2 lotes de 4 queixos cada un, E non pode participar Xulio, que sería o primeiro en levalos, nin Begoña. O único que pode participar son eu. No, é broma. No, que non é Darzúa. Tampouco podo. En calquera caso, o luns saberemos quen é o gañador ou gañadora, así que, por favor, participamos. A recende de maravilla. É que cheira fumo, que cheira fumado. Sí. E se vos tiberades que cociñar con estes queixos de San Simón da Costa, que faríades? Pois o que vamos facer hoxe. Vale. Bueno, pois eu vou facer unha especie de cazoliña cunha cremiña de queixo e pataca. Ui. E despois unha fritura tamén con queixo e lacón para mollar. Estoume afumando máis que o queixo, Sí, sí. Oi. Porque é un queixo que funciona moito así, para eso. Cazola ao forno e empanadillo con queixo San Simón da Costa. Ben, por primeira vez. E lacón. Por primeira vez na vida, ben, Xulio Mato. E lacón. Begoña. Eu vou facer unhas quesadillas Bueno. de San Simón da Costa con vieira galega. Para iso é como unha filloa, non? Para a xente que Sí, non sabe. para unha filloa mexicana. Unha filloa mexicana. Sí, Con vieira galega. con vieira De galega verdad? e San Simón, claro. E San Simón? Sí, de Vale, verdad. pero que vos pasou hoxe? Dábanos un je ne sais quoi que viña o San Simón para Non aquí. sei que lles pasou Vamos, hoxe, eu vou pero coller veña, colledos que que máis vos gusten, que queredes, collo un, dous cada un, por que? Porque Porque se son todos iguales, están igual de vos todos. Porque estaba máis cerca. Porque estaba máis cerca. Pois, señoras, señores, seguídenos nas redes sociais, participade no noso concurso, porque hoxe, no A Voltas co Prato, cociñamos con queixo San Simón da Costa. Imos alá, veña. Vamos, Begoña. Pasa por aquí. Por aquí. Xuli, por aquí. Por aquí, Vamos con Begoña. Por aquí. Bueno, vou te enseñar, en primeiro lugar, eu vou usar a codia deste queixo. Santo Grial de Aí está. Cañotas. Señoras e señores, tomade e comede todos del. Porque este é o queixo que nos fai felices. Como te pillo patiño. Non chega a ser Darzúa, pero Sobre está todo- igual de bo. Déixeme Así que, cociñar, por favor, déixeme cociñar, por Dios. Voulle ceder a Begoña, sí. Por Mira, favor, o primer- participade no sorteo. Tú sabes limpar un queixo. Eso para empezar. Sei limpar un queixo. Queres que che diga como se limpa? Bueno, vou dicir eu con aceite. Pero xa o sabía eu. Non sei eu. Sí que sabía. Que se levan limpando toda a vida na miña casa. Porque, atención, este queixo ten unha particularidade. É verdad que todos os queixos se poden comer ca codia. A Ca maioría codia, deles. sí. A maioría deles. Pero este está Pero este moi guai, especialmente. porque é un queixo afumado. Entón, vamos limpar así.
Con aceite. Con aceite para sacarlle, pois se ten algunha impureza ou algo, como vamos a... Ten que ser algún aceite en especial ou oliva No, ou calquera? eu uso oliva porque a min gustame a oliva. Ajá. Que pasa que eu vou cociñar ca codia. No, que Sí, va. sí. Vou aproveitar a codia para facer unha bechamel. Vale, para acompañar a miña quesadilla. Xa verás que rica queda. Entón, Bueno. o primeiro que vamos facer é cortar así o queixo. Ideaza. Vamos a dar uns cortes, porque como non vamos usar todo, Sí. pois entonces despois filmámolo e deixámolo en nevera. Oi, que nos chama a xente da casa, por favor, 664-483419, chamade ao voltas co prato, porque queremos saber se cociñades con queixo, imagino que sí, pero cociñades coa codia do queixo. Haberá xente que sí, haberá xente que non, haberá xente que está tan tola como Begoña, pero que fai pratos espectaculares, querémoslo saber. Chamade ao voltas co prato e recordade que repartimos, ademais de queixos, cartiños. 50 euros dunha vez, Begoña. E 50 da outra. Madre mía, No como voltas está. co prato do San Simón da Costa. Mira, ves a codia. Mira, Sí. ves finiña, saqueilla. E agora vamos a meter aquí. Infusionar, para infusionar, non? vamos a meter... Claro, aquí teño medio litro de leite, Sí. que vamos a quentar hasta que colla o sabor do queixo, vale? E xa está, é moi sinxelo. E agora isto que vou facer é depois para rechear a quesadilla. Aí está o noso compañeiro Nico, que agora aficionouse tamén ao queixo. O queixo, sí. Gusta o queixo ao noso Claro, compañeiro gusta o Campo. queixo, Nico? Sí, gusta Sí, o claro. queixo. Pois igual lle damos metade, Igual lle damos un poquinho, pouco, poquinho, un cachiño. Fixadevos que queixo, Sí, un cuarto. Igual leva, pero recorda participar, Nico? No noso Claro, Instagram, sí. @voltas co prato. Aí está todo. Exacto. preparado. Veña, contame, Dego. Pois agora vamos a preparar para a bechamel. O que facemos primeiro... Espera, que vou cambiar a cacharrada. Sí. Vamos poñer esta. Vamos botar un pouquiño de manteiga. Así. Recordemos que Begoña ten na pota branca infusionando a codia do queixo San Simón da Costa con Sí, leite. con leite. Canto era? Medio litro, dices un litro, medio. Medio litro neste Medio caso. litro, E agora medio vamos a usar 40 gramos de manteiga Ajá, e 40 de fariña. vale. Fariña de trigo neste caso. Bueno, Entón. aí abaixo pon para a bechamel 60 de manteiga, 60 de fariña, pero bueno, entendo que Pero un litro de leite. un litro de leite sí que o pon. Sí, Pero sí non que o pasa pon. nada, Non pasa nada, Vale. non. Uf, Podemos la ferver máis ou ferver menos e xa está. que susto, Pensei que estabas equivocada, Begoña. No, nunca me equivoco, cañotas. Igual estaba máis Oh, mira, equivocada. estabas tú Guau. equivocado a ler. Igual estaban equivocadas as Está letras, non? equivocada Rocío As ao letras, escribir. pero- Rocío é a compañera que escribes. Moi mal, Eso facer decir yo si a Rocío moi mal. É que me estaba presionando por as recetas. Claro. Mira, a Vale, bechamel entón, faz así. fariña. O importante da bechamel é que non colla color a fariña, vale? Vale. A bechamel é unha salsa blanca. Vale. É importante que non nos colla a cor. Vale, entonces o que facemos é cociñar un pouquiño esa fariña na manteiga. E agora, cando xa empeza a ferver isto, vai un pouquiño lento. Valle costando eso, Sí, pero vamos a meter esta rápido. Vai costando. A ver se ferve. Depois vamos ratificar, simplemente, é moi sinxela. A fariña, a manteiga, a cocer, a leite a infusionar ca codia e despois sal e pimenta. Nada máis. Nada máis. Non ten máis nada. Vai ter o sabor do queixo, o sabor do afumado, vai quedar riquísima. Bechamel Esas vieiras. de San Simón da Costa. Está boísima. Mira, xa empeza a ferver. Mira, mira. Hola, Ves? que guai. Ahora voulle colar para que... Hola, como ferve xa. Se ves como xa cheira. Sí? Xa Ai, cheira. arrefende moitísimo xa. Claro. E a codia queda super blanca. Queda blandiña, claro. Oh, É un queixo. que pasada. Que pasada. Isto aproveitase todo. É igual como a rau. O queixo, igual que marrado toda a vida. O queixo é igual que o porco. Mira, ahora vai espesando. Buah, puxos a tope ahora isto, Sí, sí. Como Vale, vamos a ferve. deixar espesar, non? Sí, vamos a deixar espesar. Veña. Pois E mientras listo. tanto marchamos con Xulio Moi Mar. ben. Imos fala. Rico, rico, queixo. Rico, rico, rico. Rico, rico, rico. Queixo, rico, rico, rico. Rico, rico, rico. Queixo, rico, rico, rico. Por certo, teño que dicir que grazas á denominación de orixe bueno, protexida, sí, San Simón da Costa, porque foron quen nos enviaron estes queixos, Así que moitísimas grazas, un bico enorme, e fan os queixos. E grazas a Arzúa por enviarnos este espécimen tamén. Gracias. A denominación. E o alcalde tamén. Isto teria que dicir a miña nai. Tamén. Que foi que me Miña criou. pobre. Bueno, mira,
Estas son as cazoliñas que che dixen que iba a facer, vale? Espera, eu entendo que as túas cazolas van ir ao forno. Claro, isto vai ir ao forno. Mira, aquí Es un teño. estralo. Aquí teño unhas patacas cocidas. No, esperemos que non. Vale. Vámolo ver. Vale, sí, Pero vámonos bueno, ver. Mira, aquí teño unhas patacas cocidas. Ajá. Como 4 pataquiñas, máis Pero ou menos, cocidas vale? en que? Cocidas en auga, espera. O que pasa é que como enredache moito ali... Espera, que está botando por fora. É que eso non parece auga. No, porque aquí ahora collín parte da agua da cocción da pataca, a propia pataca, nata e manteiga, vale? Entón, agora con isto vamos facer unha crema de pataca, que vai ser o noso, unha especie de parmentier, que vamos triturar, e despois vamos engadir todo este queixo. Hola, ten un montón de queixo aquí ralado, Que é San Simón. como un cuarto de queixo, máis ou menos. Está bo. Home, claro, está buenísimo. Está perfecto, además. Entón, o que vamos facer é como unha cremiña de pataca e queixo, que despois imos colocar aquí, unha yemiña de ovo e imos mandar ao forno a gratiñar. O sea, que a xema vaise cocer no forno. Vaise cocer no forno, eso é. Vaise cocer parte co calor que vai ter desta crema e parte co calor do forno. Pareceme un plan maravilloso, as dúas receitas, e isto é algo que ten que ver a nosa convidada de hoxe, así que veña, por favor. Tere de Ordes, un aplauso para ela. Que tal, Tere? Benvido, benvido. Hola, Julio. Hola, que tal, Tere? Que tal, como estás? Hola, buenas tardes. Saúda a todo o mundo, Hombre, E saúda a todo o mundo, moi ben, moi ben. Queres ver o que fai Xulio ou non? Sí. Pois veña, arrímate aí a pues Xulio, mira. porque ti pedías Queixo, ideas moi e temos mal. ideas. Xulio ten ideas. Conto, Tere, mira. Aquí vamos facer unha cazoliña de puré de pataca e queixo ao forno, cunha yemiña de ovo, vale? Vai ir todo gratineño. E despois vou facer unhas empanadillas de lacón e queixo, San Simón tamén, para mollar. Ai, miña. É un pouco gochada, pero... Eu vou dicir unha cousa. Guau. Tere, vou dicir unha cousa. Despois destas dúas receitas, teñenos que chamar para dar o pregón da festa. Hombre, claro. Porque é menos. Que menos. Despois destas dúas receitas de San Simón da Costa é o que Guau. merecen. Sí. É así. Que che parece? Uf, debe de estar. Mi madre. Quitouche as palabras, ou? Sí. Vai estar moi ben, xa verás. Quedei mira. muda. Ves, esta cremiña que temos aquí, Triturache la pataca, claro. temos esta Pataca cremiña. cocida. Ahora aquí vamos a botar Guau. este queixo e vámoslo mesturar todo e xa montamos a primeira cazoliña. Hola. Ves, isto ahora vais fundir Demasiado. co calor, con este calor que ten o puré xa, o sea, a cremiña de pataca e o... Xulio, ti E a sabes manteiga, que eu teño unha tara co queixo, verdad? Ti ter moitas taras, unha Sí, delas é do pero queixo. unha delas, eu teño moitas taras, e unha delas é co queixo. Pero de... No, dame igual, que dame igual. Cren. No, das dúas sí, pero Hoxe dame falemos igual. do San Simón, pero aquí vale calquera outro queixo. Pero hoxe o San Simón é un moi apropiado Porque a para min isto. encántame este queixo. Ten o seu sabor. Buah. Isto queda moi rico. Mira que sinxelo. Dios, Isto, como pinga, Fíxate como pinga o pinga, de queixo. feito mira como pinga está. demais. Vámoslo Mira. limpar un pouquiño. Qué É E aí no rico. medio, Metes a cabeza aí. Qué rico. Que vas facer? Máis rico ainda. mira, e aquí, ahora vou trepar aquí, A ver. e así, e aquí no medio poñémoslle esta Oh, liña viño. de ovo. Bueno, Isto é o que vai ir ao forno. Ahora vamos a poñer un poquinho de sal, unha poquinha de pimenta. Isto faise no forno en 2-3 minutos, canto, 2-3 minutos, canto 2-3 graus. minutos. No, a 180, 190 graus, simplemente porque queremos que nos selle un poquinho a yema e despois co calor que temos aquí xa se vai cociñar. E vale? despois unha empanadilla. E despois unha empanadilla. Mi madre. Maravilla de Xulio Mato. Vai no meter no forno, e mentras tanto nos Sí, imos... vou montar a outra e comer meter baño. dúas. Sí, Veña, moi ben. vamos alá. Vou coller un Hola, papel. Begoña. A ver, Hola, Vázquez, ¿qué tal? eso cheira a queimado, Sí, cantouseme moi. Oh. Espera, Cheira a queimado, xa está listo. Non Será pasa visto. nada. Primeiro non cantaba e agora cantou. Sí. Prendeu. Aí vai. Veremos a ver. Hola, Tere, que Hola. tal? Benvida. Ben. Gracias, Bueno, miña. Igualmente. mira, vou facer unhas quesadillas, así típicas mexicanas, pero deste caso vou usar o queixo San Simón da Costa, que ca Codia fixen unha bechamel, e agora teño aquí unha masiña moi sinxela de facer, que leva moi pouquiños ingredientes. O que facemos é estirala moi ben, como se fora unha sábana, que sea casi transparente, e vámola ir cociñando. Tamén se venden no súper, pero bueno, isto Pero na non me da igual. fariña, Sí, auga, non me da igual. moi sinxelo, Sí. Sí. Pero bueno, se non tes tempo, podela coller no Sí, súper. Fariña, pero- Sin problema ningún. Pero Sí, mellor podela coller. facela. Pero mellor facela, se facela. tes tempo. A xente da casa está vendo aí as cantidades para facer as quesadillas, 250 gramos de fariña, 2 colleres de aceite de oliva, 150 mililitros de auga morna e unha culleriña de lévedo químico e sal, para rematar.
Perfecto, Es que sabías a teoría moi sei, ben, eh? sabías A teoría- A ver, A teoría É sei, como unha libreta nunha Sí, cociña. sí, a verdade é que sí. Non hai como saber ler. Sí. Agora Unha vez aquí que sabes dentro, o que ler. vou facer é... Vou facer unha vieira á parrilla, Carai, e vou meter a vieira dentro así laminadiña, Ai, pois Begoña, por queixo favor. relado. Estás ben, Teri? Casi me da algo. Teri. Con Gustouche, vieira. gustan as vieiras. Guau, Eu é me un dos meus mariscos preferidos O tamén. queixo xa, número 1 para min. Mira, vieira, Non queixo, podo esta pasar sin masilla de queixo. pan Todos recén os feita. días queixo. Todos os días. Todos os días. A mí tamén me gusta moito, eu tamén sou Contar moi unha cousa, queixeira. vale, vou levar a Tere porque teño medo de que se desmaie Sí, aquí. vai dar algo. Claro, ponte aquí, Tere, conmigo. Ponte aquí, Tere. Oi. E dime cal das dúas receitas escollerías para levar á casa. As dúas. Isto para aperitivo, eso de postre. A ver, eu creo que me dices un pouco, porque casi che cae a baba vendo Hombre, o sí, de Begoña. Begoña, porque leva a vieira. A baba quedoulle aquí xa. Bueno, Pero pois, de Julio tamén, A de Julio, despois probaralo, agora vouche pedir que vayas á zona de sufridores. Sí, hombre. Vale? Vale, vale. Un aplauso para Tere, que está connosco. Vendo aquí de Ordes. E Begoña sigue estirando quesadillas aquí. Sí, Tira, masiñas. traballa aí. Sí. Traballa, que non far nada. Epa. Non far nada neste programa, A ver, De verdade. Que valor Ai, ten. Dios mío, que valor tes, Menos mal que estou aquí. Mira, isto é moi fácil de facer. Engrasamos un pouquiño a sartén. E se tuveres o touciño entrefebrado... Tamén, sí, unto. tamén. Unto non, pesto non. Non, No. Unto pa Touciño. cando fas un caldo, fas unha touciño. Vale, unha merluza galega ou algo así, está ben. para iso sí. Vamos á Serra de Outes. Rosa, que tal? Boa tarde. Como estás? Moi ben, chovendo, está chovendo, pero ben. Sí, creo que non é o único sitio de Galicia no que chove, en Outes. Eu penso que non, No, penso que non, porque aquí na porta do plató tamén chovía abondo, Bueno, eres queixeira ou non? Bueno, sí, sí, sí. Ese bueno Pero non non de queixo fuerte, Queixos fuertes non, Ese bueno deixoume así un pouco revirado, Rosa? Bueno, pero San Simón da Costa gustache. Sí, Sí. sí, sí. E o de Arzúa, Arzúa. O de Arzúa xa non di nada, Bueno, que che parecen as quesadillas? Gustanche? Sí, sí, sí. Si tiveres que escoller unha das dúas receitas, con cal quedabas? Eu creo que a segunda, A de Begoña. sí. Ah, por gracias. Moitas Ai. gracias. Outro mini punto para Como que Begoña. a Bueno, pois segunda, mandamosche Begoña? un bico moi grande e cando queres xa sabes que podes vir, vale? Moi ben, moitas gracias. Veña, un bico. Vale, Hasta luego. gracias. Chao. Chao, Un bico, chao. chao, chicos, chao. E que escampen outros. Chao, chao. Bueno, hoxe debemos un saúdo especial á Terra Chá, Hola, chairegos e chairegas, estamos vos moi agradecidos. Na vosa comarca é onde se produce o leite co que se elaboran os queixos con denominación de orixe protexida San Simón da Costa. Unha maravilla con forma de buxaina que seica xa facían nas serras do Xistral e a Carva antes de que chegaran os romanos. Curioso, Este é un queixo especial, sen dúbida. A súa forma, como de buxaina invertida, é moi característica, pero todos valoramos especialmente o seu toque afumado. Un recendo único que se consegue grazas á madeira de bidueiro que lle queiman ao carón aquelas horas xustas para que o fume faga a súa maxia. E logo, paciencia. 45 días de maduración, como mínimo, para que quede como debe ser. E sí, se podedes probar as nosas receitas de hoxe, porque o toque que lles dá este queixo é de outro mundo. Palabra del arpeiro. E sendo de Arzúa, Así vos lo digo. Xulio Mato. Forno. Lalpeiro, que? Que? Como vai o forno? Sonou así o forno. Xe, No, sonou Arzúa. Sonou Ya, Arzúa. pues, fieu. Sonou Arzúa. Vale, Abrimos veña, o que? vamos quitar eso e despois explico o que estou facendo, vale? Veña, a ver como quedaron esas cazoliñas de Xulio. Mira, no, porque xa están, mira. tiñan un Ademais, aspecto chulo. A pataca, San Simón, e vas ver como queda calladiña. Casi vexo como queima o dedo. Casi ves como cae todo, O como queima o dedo tamén. Mira, vamos a sacar esta ahora de momento aquí. Buah. Mira que maravilla. E Buah. como se ve xa, se a clara callou, a yema está para Sí, comer. sí, a ver se pode ver Vale. na casa, pero de momento ainda non se A ver ve. se ven. Aí está. Aquí temos a clara xa calladiña e a nosa yema. E agora vamos a tunear un pouquiño, pero vamos a esperar que repouse. Despois tuneámola un pouquiño. Por este outro lado, mira, eu xa fui facendo estas empanadillas mentre ti Esas contabas fixáchelas? claro, mentre contabas 4 cousas a Galicia, mira. Que chulas. Un pouquiño de lacón. Unha masa comprada. Sí. en caso. Xa se Envolvemos. nota que está moi perfecta. Sí, e sobre todo porque ten plástico polo medio. Tamén, tamén. Entón, doblámoslle así un pouquinho. Son moi prácticas, Sí, sí, son faciliñas de facer, non son parece? faciliñas de facer. Sí, sí. Mira, colocamos así no medio, lacón, queixo San Simón,
sellamos e listo. E mola un montón. E iso o único que faz é pasalo pola tixola, non? E vámoslo freír e nada máis. Mira, Aceite se me xa prende xa ese lume, Si, ó, xa estamos xa tan facendo pronto traballar a estea. cañones. Entón, agora simplemente é freír. A tope, non? Sí, pon a tope, despois xa baixaremos o 8. É Pois así, aí está lacón, as empanellas de queixo Xilemato. e nada máis. E nada máis. Esto Queixo hasta- lacón. esto hasta te atreves Imos ti, con eh? Begoña Vázquez, que ademais teño pregunta de concurso para a xente da casa contigo, Begoña. Que guai. Como vai a bechamel? A bechamel está parada xa porque xa está lista. Xa está lista? Sí. Sí. Queres repartir cartos? E esta tamén. Listo. Queres repartir cartos? Sí, claro. Vamos alá. Que parte do queixo usou Begoña Vázquez na súa bechamel? Codia. É esa cámara, é esa. Queres mirar outra, ou? No. Que parte do queixo usou Begoña na súa bechamel? Codia. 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 50 euros en xogo. 664-48-349, chamade e recordade E agora boca que vieira. temos un sorteo, Begoña. Sí. Repartimos 2 lotes de 4 queixos San Simón da Costa. Entrade nas nosas redes sociais, no 4 noso e 4. Instagram. 4 e 4. 5 kilos de queixo. Canto tardades en comer 5 kilos de queixo? É o mediodía. Veña. Mais ou menos andará aí a Va, va. cousa. Mira. A ver. Mira que vieira máis rica. É unha pasada, vieira galega. Que Xa te guai. expliquei como se sabían que se eran ou non galegas. E vamos a sacar esta parte. As vieiras solamente planchalas un pouquinho e xa están boísimas. Pásale un pouquinho e xa Entón, está. vamos a facer unha cousa. Vamos a salpimentar. Un pouquiño de sal e un pouquiño de pimenta. Vale? Ostras. Sí. Mira, e agora vamos a botar un chisquiño de aceite aquí nesta sartén. Na pequeniña. Na pequeniña, sí. E vamos a plancheala así. Aí. E a gónada igual. Ves? Aí. Simplemente así xa queda rica, Eu digo vos unha cousa. Esta receita de mesturar algo como o queixo con vieira está me deixando E louco bechamel. perdido. É bechamel. Mais. Está me deixando, sí. Tolísimo da cabeza, De verdade. Mira. A vieira tamén é un marisco que non se debe pasar moito, senón xa Quedas como seco, chiclea, non? claro. Entón, non vamos a pasar moito, porque depois ainda lle vamos dar outra cocción, agora, a meterla a facer dentro da quesadilla. Ai, imos a camelle. Socorro, bótame unha man. Que queres que che poña man? Ai, muller, mira pa aquí o que temos, Maravillas, tes maravillas. Teño maravilla, A verdade é que hoxe Sempre. nin que fixeran o programa pa min, con tanto queixo. Hombre, ese queixo está riquísimo, hombre. Este queixo está espectacular. Bueno, Riquísimo. supoño que ti queres 50 euriños. Hombre, claro. Vale, pois imos alá, que con 50 euros ainda compras uns cantos queixos San Simón da Costa, Bueno, Ai, ainda compras. Veña, que parte do queixo utilizou Begoña na súa bechamel? a codie. Moi ben, Moi 50 ben. euros que van para Camelle. Para Socorro. Ai, che Muchas Socorro. gracias. Dime. Nada. Con cal quedas das dúas receitas? A mí gustame muitísimo a de Begoña. Bueno, Por moitas gracias. 3 minipuntos para Begoña. Como tres? Está Como tres? arrasando, Begoña, Está No, pero arrasando. a ver, perdín 3 días seguidos, ou 4 xa, ou 5. Xa non sei ni os no que hai- perdín. Perdín moitos. Bueno, Socorro, un bico moi grande, grazas por chamar, vale? Un biquiño a vos, Un Veña. bico. Hasta loguinho. Chao. Chao. Mira, Qué estou maravilla, laminando a eh. vieira xa, ves, unhas laminiñas finas. Non sei se o viron na Así. casa, pero Begoña botou por riba da quesadilla, botou Relelle un poquinho reloulle aí o de San queixo San Simón. Simón. E agora estálle botando lascas As lascas de vieira, da vieira. Perfecto, demais. pasada previamente pola tixola. Total, pa perder. Claro, Tanto pa perder. pero por lo menos fago eu ben. Pa a pena, non pa a pena. Cheira Mira. aquí que dá gusto. Tanto- Ahora cuarzo. vamos a botarlle un chisquiño máis de queixo. Bo, Mira. Así. por favor. Un de verdad que isto é o máis parecido a estar na misa, Sí. Chama patiño. No, de verdad, agora mesmo estou en trance. E agora, conmigo mira, ahora mesmo. cerrámola. Sí, E agora aquí vamos a meter así un pouquiño de calor e vamos a botar bechamel. Buah. Aí. Non podo Que ver tengo isto. a recendo da codia. Señora directora, podo marchar? Sí, non? Vale, pois mira. Mira. De Xa verdade. Lista? É así. Ti cando chegas á porta do... Ti cando chegas á porta do ceo. Recíbete San Pedro. Chegas así un do San Pedro.
cunha casadilla Chegas de ali, vieira. e dirlle a San Pedro, toma, Sí, toma, San Pedro. E que sí. fai San Pedro? Pasa. sí. Claro, como non vas pasar con isto? Marcho con Xulio, marcho con No, Xulio. aquí non fai falta que veñas. Sin embargo, cando chegas a xente San Pedro con isto, Aquí non fai falta que veñas. tamén che deixa pasar, No. Aquí non te deixo pasar eu. Ti sabes que tens que ser máis imparcial do que eres, non? A ver, sí. Cando ven merche a deusa das tartas, cando ven a outra a deusa das empanadillas. No, Cando Deus ven- das das empanadillas son eu. es ti. Bueno, vamos a ver, mira. Empanadillas, lacón Fixadevos que maravilla de e queixo, empanadillas, E aquí, como che dixen que íbamos tunear un pouquiño, botei xa un pouquiño de tomiño, ves? De tomiño fresco, e agora aquí teño unhas noces e un pouquiño de perexil, que vamos botar tamén por riba porque lle vai moi ben. Bueno. Entón temos unha cremiña de pataca de San Simón, Co seu ovo. co seu ovo, e despois un montón de sabores e texturas diferentes para disfrutalo. E con estas empanadillas o ideal é ir comendo mollando aí. Pero ti, como er mar de quesadilla, pois ponte pa alá. É que non podo tampouco, Quero dicir, A ti, o día que o médico che quite de comer... no, a mí cando o médico me quite de comer vou ter un problema serio. Claro, Un problema moi serio. como todo o mundo cando lle quitan de comer. Sobre todo con estas cousas, fixádevos. Eu cando Xulio empezou non tiña moita traza, a verdade. Eu nunca Dixen teño que traza, sí, pa ti dixen nunca que teño sí, traza. pero das empanadillas de lacón... Home, claro. Eso é como o as pa matalo tres, E sabes? as cazolas biches que chulada. Que Sí, as esto, cazolas son ahora, preciosas. Con cuidado de non queimarnos, Hola. xa temos aquí pa o noso empratado. Que chulo. Bueno, pois imos coa pregunta de concurso, a ver se repartimos 50 euros, Xulio. Veña, de que son as empanadillas de don Xulio Mato? De lacón e queixo San Simón. Rima e todo. De lacón. E queixo San Simón. De lacón. E queixo San Simón. 664-4834-19, chamade, temos 50 euros en xogo e temos a unha muller de Ordes que hoxe esperemos que non se desmaie aquí. Así que, por favor, que veña Tere de Ordes, un aplauso para ela. A ver, Juan. Tere. Que Eu, difícil agora, es. no, eu sempre digo de agora mesmo é esa persoa que máis envexa lle ten Galicia, pero hoxe é verdad. Moita verdade. Hoxe é verdad. Porque dos dous lados... Sí, está- bueno, ti coxías un pouco pa aí. Pa Begoña, Bueno, sí. pois ponte recta a ver se vas caer. Por cochear. Venga, chegou un momento de probar, vamos pa ali, vente por aquí. Vale. Empanadillas, Ua, vieiras, Vieiras. queixo San Simón da Costa, pataca, fume por todos os lados, arrecendo. Ti non te Que queimes, isto é unha maravilla. No, isto é unha non maravilla. quería, non Isto é unha quería. maravilla. Begoña, que lle estás botando por riba de bechamel? Pois a gónada da vieira. Ah, Pasadiña. a parte esa vermelliña, non? Da vieira, Claro. claro, laranxa, bueno, máis ben. Así. Temos un problema, Temos un problema aquí. Bueno, vale ter ti. No, yo lo tengo... Xa o teño... Vale ter ti. Desde que cheguei. Tes que escoller, así que cando queiras podes empezar a probar. Vale. Podes Tere de escoller Ordes. camán, non? Sí, sí, Porque- claro, aquí podes escoller. Vale, E tes que espera. mollar. E tes que mollar, de feito tes que mollar No, xa iso. sei, aí. xa sei. Vamos a repartir cartiños, imos a Sigüeiro. Vea, que tal? Boa tarde. Moi boas tardes, que tal todos? A ver, Bea, ti eres queixeira ou non? Moi queixeira. Pois aquí hoxe é o teu... Pasou moito, Sí. Oiches, acórdate que temos un sorteo activo, que podes levar 4 queixos San Simón da Costa para a casa. 5 kilos. 5 kilos, claro. Ti entra no noso Instagram, nas nosas redes, @voltas co prato, aí están todo o que tedes que facer. E agora, Moi ben. imos cos 50 euros. Imos alá, Bea. De que son as empanadillas de Xulio Mato? De lacón e queixo do San Simón. Moi ben, 50 euros que van para Tiño de Ordes, que van para Sigüeiro. Un bico grande, Bea. Bicos a todos. Hasta loguiño, chao. Chao, biciños. Chao. Ter ainda está probando, é normal, Eu, se fose Ter, ainda tardaría máis. Hombre, quería Ainda levar tardaría máis. comelo todo, pero... Imos alá. Veña. Tere de Ordes, despois de probar os dous pratos, quen gaña o a voltas co prato do día de hoxe? Esta vez... Begoña Vázquez, con esa merecida victoria coa súa vieira. Espectacular, e a quesadilla. Moi ben. Bueno, señoras, señores, nos marchamos. Queden coa actualidade, coa hora galega. Vémonos mañán. Con que? Con máis receitas aquí, no A Voltas co Prato dos Queixos. Chao. Sabe tu piel cuando te beso.